The Low End Theory en 60 segundos. Este é o segundo disco de A Tribe Called Quest. Apenas empezou a escribir o día seguinte ou os 2 días seguintes de que saíra o primeiro disco. Está totalmente producido por Q-Tip, realmente por Q-Tip e Ali Shahid, porque realmente facían un pouco producción conxunta. Inclúe a Lord Jamar, Sadatex, Diamond D e un tema mítico como escenario con Leaders of New School. Este disco supuxo o despegue de A Tribe Called Quest, especialmente de Five Dog, pero tamén de Busta Rhymes, por exemplo. Un disco moi reflexivo, moi político, moi social. Saiu no 91 e ata o 95 non conseguiu ser platino, pero foi ouro moi rapidamente. E é deses discos que hai que escutar dende o principio ata o final. E darvos moitas grazas a todos porque xa somos 300 no canal, é impresionante. Moitas grazas a todos.